río é o eixo e é como a canle que nos une e a paisaxe é a que conforma ese diálogo. Berrábamos os de alá e os rapaces de alá nos berraban os de aquí. Daqui para baixo viven os ribeiraos e as ribeiras. Si as cousas non teñen un porqué, pois dificilmente se van a conservar. Ahora están buscando os artistas por todas as partes do mundo, os que saben facer as cousas. E quen son? Os artesanos. E non os hai. Se nos identifica como a terra dos cacharreiros, non? Entón eran os encargados de abastecer a comarca con distintos puntos de venta que serían as feiras. Nas aldeas da Ribeira, toda a casa tiña o seu viñedo, é dicir, que tiña unha relación co viñedo, co viño, era unha forma de vida. A xente daquelas bebía ben, non hai queixa. É un pouco amosar unha vida que desapareceu completamente coa construción dos encoros, porque cambiou completamente a paisaxe. Ou nos sentimos orgullosos do noso patrimonio e o defendemos con ese orgullo que leva ao amor, ou perderémolo.